As obras para reformar a Praza de España de Meixa están en marcha. A semana pasada os traballos obrigaron a cortar a rúa que une o campo da Feira coa avenida de Cambados, medida que non gustou aos veciños da contorna que xa levaron o seu descontento ao Concello. Segundo o alcalde, os plans iniciais do Concello tiveron que mudar por cuestións técnicas e de seguridade. Que teñen todo o dereito do mundo a protestar porque efectivamente agora teñen dificultades para o seu acceso e sobre todo tamén hai negocios que teñen dificultades en canto a que as persoas que se acercan ali, pois o mellor non é no mesmo número de persoas que o facían antes e non cabe dúda de que sempre se produce algunha pérdida, non? E eu creo que eso temos que procurar desde o Concello que sea o menos posible, acabar as obras canto antes. Outra das cuestións criticada polos veciños é a falta de sinalización de alternativas. A día de hoxe só se atopan letreiros que indican que as rúas están pechadas, pero non ofrecen ningunha alternativa para poder circular pola contorna do campo da Feira. Nós estamos insistindo moito á empresa que está levando a cabo as obras aí, que a señalización non é a correcta, que ten que preocuparse de ter as cousas en condicións para que non haya atrancos. É posible de os que vivimos aquí, sabemos como temos que manexarnos, pero os que veñen de fora non. Falamos tamén cos responsables da autovía para que na autovía sinalicen tamén as obras que se están levando a cabo e que a xente que entra en MEI sepa por onde sair. E, bueno, vamos a estar moi encima destas cuestións para intentar que estes problemas non nos sexan. A pesar de que son conscientes das dificultades e dos prexuizos que supoñen este tipo de traballos, dende o Concello piden aos veciños paciencia e aseguran que todo pagará a pena unha vez a reformada Praza de España estea completamente rematada. Se van a facer reformas importantes, se van a reformar, e xa se está levando a cabo, se pode ver ali, a fachada da Casa da Cultura e o Auditorio, vai lograr un gran porche para que poidamos ter todos sombra unha vez que veña o verán e os nenos estén disfrutando do parque infantil que tamén pensamos mellorar. Queremos facer uns xardíns decentes para que todos poidan disfrutar deles, acondicionar a zona de xogo dos nenos e que tanto os maiores como os xóvenes poidan disfrutar desta plaza. Segundo os cálculos iniciais do Executivo, haberá que agardar entre un mes e medio e 2 meses para ver as obras rematadas.